Restaurante Bahía Las Inas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Inas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, Las Inas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar. Marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura, directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. Acompáñame ao Supernico. Todos os días me preguntan eso mismo. Gonzalo, tío, lunes non tens outro que facer. Chuletón, hamburgués, ajuy, rabo, polo, pincho. Jorge, ponme un cuello, pero que non sexa moi caro. Hai no máis barato, pero fai miau. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García o en decoplacarosa.com. ¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro. Queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. Como se suele decir, por San Isidro, tractores ao camiño. Estamos aquí, en Caleiro, a punto de revivir a xa tradicional festa de San Isidro. Un legado recuperado no cal podrás ver misa cantada, un desfile de carros e tractores, chourizo, pan a fartar, un concurso e mil cousas máis. Benvidos a De Festa en Festa. Estamos aquí con Juan Jesús. E vainos enseñar un pouquiño do seu tractor. Bueno, teño principalmente un pouco así de maquinario do que había antes para cavar o millo. Teño aquí un pouco da fauna de aquí da miña casa, os conexos, a Kika cos seus pitos, unha máquina que quita o grán das espigas, un bocoi así para adornar. E teño aquí tamén isto que se usaba para enganchar aquí aos cabalos ao cuello para leválos. Teño exactamente unha cousa que se usaba para levar as dúas vacas, exactamente dúas, para labrar a terra e tal. Pouco máis, é verdad. É un tractor así improvisado, principalmente.
Controlas moito, é todo teu? Sí, todo meu da casa. Isto ten moitos anos, a verdade, principalmente xa do cabalo que había na casa, pero fai casi 30 anos, cando miña nai era pequena que se usaba, non había trator ni nada. Trator veu moito despois, non había principalmente maquinaria, había o cabalo e as vacas para ir a labrar. E seguides tendo cabalos e vacas? Vaca sí, pero vaca é principalmente para criar e consumir despois, porque co tema do trator tal, cabalo son carísimos e non se usan, é reventar a un animal, o pobre non é plan. Hola chicas, ¿qué tal? Bien. ¿Vinisteis a desfilar? Sí. ¿De quién son esos pollitos? ¿De cuál de las dos? Pues de ellos. ¿Tenéis algún tractor pequeñito también? Yo sí, pero como tiene tanta tierra no puedo arrancar con él. Papá me puso tanta tierra que no pude arrancarlo. Ay, me cachis. ¿Y vas a ir aquí montada en el desfile? Sí. Jo, pues espero verte, estás guapísima, ¿eh? Ya lo sé. Mirad qué chulo aquí, un bar. ¿Habéis montado un bar? Tiene un furancho. ¿Un furancho? Un furancho típico de la zona. Tenemos vino, tortillas, empanadas, o que faga falta. Vexo que tamén tendes unha pata de jamón, pata negra. Sí. Primeiras calidades todo. O mellor do mellor, non? Sempre. E que premio queredes ganar? A por calides? Nos xogamos sempre por o primeiro. Así me gusta, pois pasade e disfrutade. Grazas. Hola. Taza de viña de Barrantes. Pois sí, a verdade é que me encantaría. Toma a taciña. Aquí temos aquí un viño de Barrantes maravilloso. Mira a color, É casero? É casero. Este fixémolo non. Prova. Teño que testear así en directo. Sí. Ella, bueno, tranquilamente que é un viño maravilloso. Aquí tes o maestro Isidro. É un viño casero, é o que hai. Maravilloso que sí. Está fresco, po tempo que estamos quentes non baixa ben. Ahora falta o pulpo que ainda non está preparado. E vai no preparar usted? No, que está aí ao lado. Iso é moito traballo xa. Mirade, preparastedes vos queda justo para vir aquí. Bueno, hombre, todos os anos sempre vimos preparados para a ocasión. Así me gusta. Hai que reivindicar a festa do San Isidro. Está ali outro tractor, tamén lo temos ali. Tendes outro tractor? 2 tractores, impresionante. Eu creo que queren gañar todos os premios. Está a cousa moi complicada, este ano está moi fuerte. Pero así mellor, que a xente motiva a vir máis anos. Ojalá veña máis, porque ano a ano está mellorando bastante. Botau aí uns anos parado a cousa, pero levamos un par de anos que parece que empeza a aumentar a cousa, está ben. E seguramente que para o ano virán máis. A verdade é que dá moito gusto estar por aquí, ademais dounos así un pouquinho. Por nenos pequenos, que a familia todos aquí xuntos é unha maravilla. A verdade é que sí. Eu prefiro mellor que as patronales. Sí, non? Sí, porque estás olle con isto, botas toda a semana a familia ou os compañeros aí preparando isto. Hai máis contacto que a xente uns que outros, non é como andar con móvil por aí e pasar de todo. Non, está ben a cousa, está. Ahora teremos outra próxima para setembro, que é San Miguel das Uvas, ali en András. Tamén empezamos o ano pasado a ver como vai. Fijo que vai genial, sobre todo con vos, que vindes peripuestos para a ocasión e todo. Queremos ganar o primer premio, pero no caso que non ganemos, tamén nos vale un trator de leña. Sin problema ningún, a mí tamén me vale. A mí nos vale calquera cousa. Ainda que sea un trator de leña, ainda que sea o primer premio, por lo menos un trator de leña, non? Madre mía, que chulo esto. Fixéchelo ti? Eso mami e papi. Oh, fixeche teu papi. E axudaches un pouquiño. Sí. A ver, Mara, contame. Esta es una gallina, pero está decorado con estos de mis juguetes. Está decorado con tus juguetes, pero también tienes un poquito de comidita. ¿La plantaste tú? No, me la hizo mi mamá, porque mi mamá llenó un poquito lechugas. Son lechuguitas y son súper bonitas, la verdad. Te quedan súper bien con la muñeca de aquí. Tiene un nombre. Se llama Sofita. Es mi muñeca y la pintaron. Está casi tan guapa como tú. Así a la cámara. Madre mía, canta historia, canto legado. Contádeme un pouquiño do que fixestes por aquí. Pois foi así de imprevisto, ayer a última hora e veña vamos a argallar o tractor. Todo isto ante a última hora? Última hora, ás 6 da tarde empezamos e acabaríamos ás 9 da noite, por aí, máis ou menos. 4 cousas aí, veña dos mallos e ala, andando. Como se nota que hai historia, non? Sí, fai moito ano, de 1981 hai fotos. Do 81 xa levamos o primeiro premio nos aquí, en carro de vacas, vamos, que non era tractor daquela. Son aquí, collendo o premio aquí, con Casal de Rei, co presidente tamén Rafael, este Jaime, o coruñés daqui, que agora tamén o presidente da festa, no 81 foi iso.
Como se nota, aquí hai moito traballo, porque se facedes isto en 4 horas... Está tarde aquí nunha carreira. Normal que gañarades o primer premio. Bueno... Vendrei por aquí a buscar uns viños cando... Bueno, a máis o único café que hai aquí agachado, Si vos deran tempo, que faríades, Bueno... Que carros máis chulos, tendes? Tendes un pa min por aquí? No, son todos vosos. Sí. Sí. ¡Ay, madre mía! ¡Qué rápido! Hola, Coco.
que me lavedes a min tamén roupa. Brajiñas, temos brajiñas, Tendes brajiñas, pois facíame falta, Pois coi, está sequiña esa, levo outra. Sí, lévame todas as que queiras. Un pouco de millo tamén me vendría ben. Tamén, para as pitas un pouquiño. O que pasa é que non siguen sendo lume. Para asar a sardiña, porque senón vai a ser... Non hai maneira. Está bravo. Eu penso que estades comprando premio, con esas sardiñas. A ver. Sen dúbida este é o mellor acompañante que vimos. Contanos, quen é? É Felipe. É Felipe, ai. É teu? Sí. Mirade que elegante, Que non para. Será como o dueño, din que os animales que se parecen aos dueños. Sí. Isto bastante. Hola, quen eres? Contame. Hola, buenas, son José. Viñemos aquí a San Isidro con moitas ganas a facer o tractor. Desde onde vindes? Vemos dende aí de Corón, aí arriba. Sí, me gusta, vindes a polo premio, non? Polo que vexo. Sí, viñamos polo premio, fixemos aí un puente que se move eléctricamente. Queremos ver se pode ganar algo. Wow, fixéstelo vos soliños o puente? Sí, non, los dous. Ten cuidado, non lle deas a nadie con isto nos pés. Ya, teniendo cuidado, porque si no, vamos mal. Estás guapísimo, Fui así al cole, porque nos mandaron ir así y me tocó. Vas a sacar un músculo en el brazo increíble. Bueno. ¿Estás empujando también por el otro lado? Sí. ¿Te están empujando? ¿Quién te empuja? Nico. ¿Y quién es Nico? Mi hermano. ¿Quién te vistió? ¿Qué nos traes detrás? Unas cosas. A falta de motor, perras, ¿no? Ai, mi má, acabousenos a gasolina. Entro ya algo no chicle. Quedamos sin bobina y sin corriente, pero hai que darle igual. Non pasa nada porque sodes super xóvenes, estáis en todos. Asistencia non temos. O importante é ter peito. Dale con ilusión. Veña, vamos a San Isidro. Veña, vamos de últimos, pero chegaremos, Veña, lume. Ata agora levamos visto a misa, a procesión, un montón de carros espectaculares. Vamos a dar paso ahora mismiño á publicidade, pero quedádevos, porque ven o mellor, o xantar e ademais o concurso. Organiza a Asociación Amigos do Pan e Chourizo de San Isidro de Caleiro. Colabora Manu Martínez Audiovisual. ¡Que viva San Isidro de Caleiro! Volvemos de publicidade e isto está sendo un non parar. Menos mal que a mí xa me deron o meu pan con chourizo, porque senón non sei como faría. Quédate que seguimos ca festa. Así un pouquiño, contádenos. Trouxestes moito pulpo? Home, hai que traer, para esta festa hai que traer moito pulpo que sempre se vende. Isto non parar, Eso ainda non se empezou e xa se empezou a vender. Xa non parar. Iso é señal,
Está boa, cheira delicioso. Podo probar? Prova. Está boísimo. Está rico. Como vos chamades? Pulpería Mera. Delicioso. Veñote a interrumpir porque vexo que tamén tendes churrasco por aquí. Tamén temos churrasco, o mellor de Galicia. O mellor porque, a ver, contanos. Porque a elaboración e o cuidado e o saber facer fan moito. Amor, sobre todo amor. Sobre todo o cariño, xa decía meu pai, o cariño máis importante da comida, o máis importante. Churrasco, salsa, pulpo, que máis tendes? Chourizos por parte da organización. Así dá justo vir aquí á festa, non? Viva Caleiro, San Isidro. Isto non parar, Como non se pode, non? Queredes que vos bote unha man para aquí, para lá, para carrexar? Voume a colar por aquí, que vexo que xa tendes chourizo. Sí, señor, se nos trouxeron chourizo, pulpo, o sea, unhas delicias da zona, nunha festa moi ben organizada, onde hai que felicitar a comisión polo esforzo que está facendo e que realmente o día os acompañou, a afluencia de xente, estou encantado de... Está cheísimo, Cheísimo, realmente. Produtos moi ben organizado, era pois un rato moi agradable aquí na zona. Entonces está lo pasando en maravilla. En grande, sí, señor. Que tal estaba o chourizo? Moi bo. Moi bo. Non sei se subo colesterol ou non, pero está riquísimo. Moitas gracias. Nada, a vos, gracias. Preguntar que tal está o chourizo. Está moi bo, está moi bo. Está moi bo, non me daredes a probar un cachiño, non? Podes, chourizo e pan, o que queiras. O que queira? Sí, o que queiras. Que xa non sei que escoller, prefiro que escollades vos por min. Chourizo, veña, chourizo. Darmo ti? Sí. No, pero que modestiti de... Sí? Sí. Pero fíeste de min? Tendrei que fiarme, non? Eres de aquí de toda a vida? No, estou de visita. Eso é mentira, a mí estánme confesando por aí que levas aquí toda a vida. Pero encántame esta festa. Encántache, cantos anos levas vindo? 4, creo. Home, é que... Non fallo. Non fallas? E viñoches en trator tamén? No, hai que compralo. O próximo ano... Entre todos collemos un trator. Eu penso que sí, porque sodes un montón deles, Pasa que non queren soltar o carto. A ver, facedelle o favor, que o home non é daqui e xa leva 4 anos vindo. Mira, vexo as botellas xa vacías, pero a comida non, empezaste... No, están cheas. Mira, de feito, creo que iba a facer a pedida hoxe aquí en San Isidro. Así que podemos ter unha pedida en directo aquí, Pues avísame, bótame así un tal. Tiroche un cacho de pan de milla, ves? Vale, eu vou correndo e xa... Pareceme ben. Pero chiscame un ollo así, se non tiramo disimulado. Vale. Eu escápome.
Espero que digas que sí, porque si non, a ver que... Acábame de joder a sorpresa, pero bueno. Si, Ahora está preparada para ver que me di. si non tens que esperar un aniño, e poncho o tractor tamén, Un John Deere. Pareceme fatal isto, vos a dúas mans, e ela... Xa lle dei o viño, ela encárgase do viño. Mira, pero para baixar ese viño vas a ter que comer un pouquiño antes. ¿Qué tal está eso? O chourizo de maravilla. ¿Qué tal la festa? ¿Cómo estás? Muy bien, muy divertida. ¿Es la primera vez que ves? No, vin aí un par de anos, pero esta vez é a mellor. É que está cada vez colle máis... Moi boa compañía, moi boa compañía. Oh, va, así da gusto que ves con amigos, ¿no? Increíble, sí, tengo un amigo por aquí que outro. Espero que teñas a casiña cerca, porque si no... Sí, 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 quedarme aquí ao lado, aquí ao lado. Tamén un pouco, que dacheles esa casa. No, eu por ahora no, pero moitas gracias. Vale, vale. Xuventud, outra xuventud polo outro lado, que tal lo estáis pasando? Moi ben. Moi ben, está todo moi bo? Riquísimo. Todas son guapas. Todas son guapas. Así da gusto vir, Bueno, pois saludos. Moitas gracias. É o teu querido. Polo momento non. Estou vendo que hoxe bébese, pero por dentro por fora, porque... Mira, a xente non respeta nada. A xente non respeta nada. Pero bueno, é día de festa, non pasa nada. Di que sí. Perdonable. Espero que estés aquí animando, cotarro. Ti te has estado pasando ben tamén, non? Eu estou non pasando de maravilla, este é un gusto. Se non pasa. A familia toca, non se escolle, sabes? Ah, amigo, ahora entendo todo. É o cuñadísimo. Quero como a irmán. Pasade moi ben. Este premio é donado para a festa de András, que serán o 10, 11, 12 de agosto. Esperamos a todo o mundo ali. Moitas gracias. Aparte de ganar o premio, son uns liantes que xa me subiron aquí arriba. Tendes algo que decir? Home, aquí estás ben, non te queixes que aquí estás ben. A verdade é que non me queixo nada. Festa que vou festa que está desarmando jaleo. É que non sabemos outra cousa máis que festa, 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 de festa en festa. E que ides a facer cos cartos do premio? Gastalos. Gastalos? Sí. En que? Bueno, non podemos dicir todo porque ao final a xente acojónase, non é? Si non, igual non vos invitan á siguiente. No, a ver, cando ganamos é porque merecemos, entendes? Porque, a ver, nós cando dicimos vamos ganar sí ou sí. Movedes András enteiro. Se fai falta, Non sei quen era o jurado, pero bueno, ao mellor dámoslle 50 euros para nós a forrar algo. Mira que cabalo, mira para aí. Moita perna, pero depois non son capaces de entender. No, o que lle falta é pelo, despois perna teñen bastante, Para que lle gustara a todo o mundo o noso artefacto, e que a xente, claro, que a xente ten que participar para que isto siga crecendo. Este ano foron casi o doble do ano pasado. Este ano que veña, perdón, para o ano que ven, que veña máis xente.
Pero estádelo montando xenial aquí, en Vilanova en general. Vilanova en general, sí, a verdad que as comisións aquí están bastante unidas, bueno, é un traballo que cansa moito, pero bueno, pouquiño a pouco hai que seguir, se non é tanto é menos, pero estar aí para que a xente disfrute e non se perda nada. Canal 7 Rías Baixas, aquí estamos de festa en festa, a disfrutar do día. Breve, ven a festa setera e despois Francisco Lovella, e como no, festa de András. Festa en festa. Por fin se calmou un pouquiño esta locura e conseguimos reunir a todos. Contame, Manu, que tal está sendo? Bueno, pois xa vistedes e xa vedes, non? A verdade é que non esperábamos tanta xente, tampouco esperábamos tantos tratores, sempre confirmáronos que algúns non podían vir e ao final superamos con creces o ano pasado. Moitísima afluencia, a pesar de haber moitas máis actividades no concello, estamos moi contentos por todo, esperamos que todo salira ben. E se hubo algún erro, pois tamén o sentimos. Darlle as gracias a toda esta comisión, que é o que fai esforzo para poder facer isto e que os veciños se xunten e podamos disfrutar todos en familia. Imagino que dormir moi pouco. Levamos un mes dormindo moi pouquiño, pero a partir de ahora dormimos todos xuntos. Ahora toca todo disfrutar. Ahora a disfrutar, a tomar un pouquiño chourizo con pan, que nós non comemos aínda, e a beber tamén unha pouquiña agua. Pois eu penso que esta comisión de festas mereces un grito, todos xuntos, polo menos, sí, non? Veña, chavales, que viva San Isidro de Caleiro! Viva! Como podedes ver, arrasamos por onde vamos. Se queredes que estemos en máis festas como estas, animando o cotarro, só tendes que chamar ao 986 71 07 41 ou escribir un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Veña, corre! Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos. Dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal. Ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. Dende as Rías Galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais. No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis. Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras
sin renunciar a la calidad. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital.